O luns comezou de maneira accidentada en Osalnés. Un coñecido veciño do municipio de Catoira perdía a vida na praia da Canteira, na Illa da Arousa. O varón duns 40 anos achegouse ata esta localización para realizar kitesurf cun grupo de compañeiros. Segundo afirman fontes consultadas, unha mala caída foi o motivo de tan tráxico desenlace. Pois sufreu un accidente e faleceu desgraciadísimamente. Foi nunha destas elevacións que teñen co vento, que fan as súas piruetas cando caeu de mala maneira na auga. Parece ser, en principio, a falta do informe forense que se golpeou fortemente, que lle causou un desvanecemento posterior. Creemos que foi afogamento, a salvo do que diga o criterio do forense, que está procedente agora mesmo ao levantamento do cadáver, non? Carlos Castaño era concelleiro de Sanidade en Catoira. Os compañeiros que o acompañaban foron os primeiros en dar a voz de alarma ao darse conta de que algo non ía ben, conseguindo sacalo da auga e chamando ao 112. Nunca se fai deporte de xeito individual, para mellorar a seguridade deste evento. É un deporte que conleva os seus riesgos, porque necesitan vento para a súa práctica, e xa os seus compañeiros non puderon facer nada, nin tampouco as autoridades sanitarias para reanimalo. Entonces, lamentabilísimamente se produceu o falecemento de un varón de 40 anos, trasladarlle o noso máis sentido pesar á familia, aos seus amigos e achegados e aos seus compañeiros de deporte. Estamos, como non pode ser de outra forma, pois moi apesadumbrados polo feito. O Servizo de Emerxenzas mobilizou a unha ambulancia medicalizada aos bombeiros e a Policía Local da illa. Durante 40 minutos os médicos trasladados ao lugar trataron de reanimalos en éxito, mentres un helicóptero do 061 agardaba a escasos metros para dar un urxente traslado. Finalmente acabaron certificando o falecemento do home.